puedo hacer para sentirme bien? Perdíme no más, perdíme no más. Ninguém me veo buscar, ninguém me soa. Potente con ferretería. ¿Cómo me gusta a mí? O rock con ferretería, ¿eh? De verdad que sí. Benja, Amaro, bueno, hola, hola a todos. Benja, preparando o segundo disco para sorprender a os vosos incondicionais. ¿Por onde van ir as cousas? Estamos niso, estamos intentando traballar en sacar un novo disco. É complicado porque cada un... Somos oito, somos moitos. Cada un está nunha parte do país. Estemos este... compañeiro que está en Niza, Amaro, ¿sí? Outro compañeiro que está en Mallorca, outro que está en Barcelona, é un pouco complicado. E hai que centralizar de cando en vez en Bugallido, en Bertamirán, en Santiago, non sei onde, onde se pode. Bugallido, temos o comando con... Bugallido capital, non? Sí. Bugallido capital. Oye, me imagino que sendo tantos, cada un tamén terá os seus gustos, a hora de compoñer, a hora de tocar, é difícil chegar a un acordo, non? O que sei, imagínate, a un gustalle M-Clan, a outros máis metal, a outro música alternativa, como se chega a un acordo sendo tantos? Claro, que o tema é que nunha mesma realidade que a escena musical galega neste caso, que é increíblemente grande, sí. Cada un ten o seu universo paralelo, sabes? É máis, cada un ten a súa idea da música, e para chegar a topar ese novo estilo que intentamos facer nós, tuvamos que pasar por mil aventuras. Sí. Ao final... Todas boas, ou... Bueno, de todo se aprende, non? Boas, malas, que máis dá? Ao final claro. É unha aventura, é o que importa pasalo ben. Bueno, certo é que boa música, boa rock e sobre todo xente moi divertida no escenario, como pudestes comprobar. O sea, que donde vexades que actúan, aí hai que ir, porque seguramente está a festa da boa organizada. Gracias, Birbirloque, por estar hoxe aquí. Moitísimas gracias. Gracias. A vos.